50 empresas adheridas, que antes de fin de año esperamos que sean más de 100. Intervenciones organizadas hoy en torno al mundo de la marca Pino de Galicia. Sin admitir las metáforas, hay 50 años. Son capaces de aprovechar, o quizás sabemos, los consejos reguladores. En un restaurante francés encontré un Mencía a 60 euros na carta. Va a costar, pero es el único camino. O ano. O sea, los nórdicos venden en España. Necesitamos valor. Porque necesitamos. Recordará o presidente da Fundación Arume que tan só tiñamos un obxectivo, que era xerar valor no monte. Xerar valor a partir do impulso do pulo da industria forestal e, polo tanto, poder traballar co conxunto da cadena do propio sector. E creo que o acto de hoxe é a mellor mostra de que, efectivamente, o propio sector está traballando para xerar ese valor e, polo tanto, para poder constituir un sector que, a partir da súa visión dentro do punto de vista industrial, poda seguir crecendo, poda seguir creando emprego e, sobre todo, poda liderar o proceso de transformación económica que estamos impulsando nestes momentos a nivel de Galicia, a nivel de España, a nivel de Europa. Dende a ciencia estamos traballando nese programa Tec Madeira, que entendemos que pode ser unha oportunidade para desenvolver proxectos vinculados á innovación e tamén o desenvolvemento de novos materiais, e, por suposto, o proxecto de construcción dunha planta de fibras textis de orixen forestal, que é un proxecto que estamos impulsando dende a Xunta de Galicia, que nos parece que é fundamental para seguir pechando ciclos da industria forestal, neste caso a través da xestión activa e sostible dos nosos bosques. De preguntas e incluso que tenían ustedes al cierre de la jornada con la intervención del... Pero sobre todo agradecer defendiendo, peleando, llegado justo cuando me toca intervenir, yo soy amigo. Frente a posturas extremas, e desto seguro que Eduardo nos podría falar moito, que defenden a renaturalización, hai que reivindicar o papel da silvicultura e xestión forestal como un mecanismo fundamental para acadar un territorio resiliente fronte aos incendios forestais. Un monte ordenado e con biomasa controlada, ademais de ser unha fonte de riqueza, non arde ou ten moitas menos probabilidades de arder. E, ademais, nos permite loitar contra o principal enemigo do rural galego, que non é outro que o abandono. Polo tanto, me gustaría decirvos que estamos traballando para acadar estes objetivos. En primer lugar, antes de que remate o ano, espero, vamos a ter xa noticias do inventario forestal continuo de Galicia. Vai ser unha ferramenta absolutamente extraordinaria. Non sei se está hoxe aquí Juan Pico, senón saúdo. Por suposto, lle traslado que hai un traballo moi grande aí, tanto da Administración Forestal como outra vez a través desa colaboración das universidades, e dende logo vamos a ser capaces de saber prácticamente en directo o que temos no noso recurso. Non se pode estar diseñando políticas a longo plazo sin saber o que temos no monte. A Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, por favor, agraria, máis alá das disquisicións, comprende os tres usos: agrícola, gandeiro e forestal. E nos queremos apoiar a recuperación, como dixen antes, do rural pola vía de revertir o abandono. E, polo tanto, tamén hai sitio, como non vai haber, para o forestal na Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia.